que quero ver o meu canal. Usa non vale, pesada. Mala persoa! Dame hablando a mí. ¿Qué te pasó, miña Lula? Sofía tiroume porque quería ver o seu canal. Parar de pelexar, xa está ben. Tendremos que pedir outra tele para que, por Nadal, para que nos pelexedes. Sí! Non vai facer falla. Sofía está castigada todo o Nadal sen televisión. Que? Ti cala, nena. Mechita, que querías ver a tua irmá e máis? Teleteatro. Vamos a ver teleteatro. Mini. Que ben, agora van a actuar os de terceiro coa canción Toca o pandeiro Manuel. Un aplauso para todos eles.